Chega o momento do paseo. Casualmente teño aquí un cestiño coa súa roupa. Cóntame que todo isto. Teño 2 arneses, que este é o diario. Ajá. E despois teño o dos paseos importantes, como o de hoxe. Arnés de domingo e festivo coa súa pajarita. Que me dera a min ter o armario de Kiko. Esto cóntame que é de Navidad. Que non o quero nin mirar. El tamén ten dereito a estar disfrazado, non? Kiko, que? Estás bonita, Este é pixama de inverno. Xa son incómodos os pijamas pros humanos, imaginadevos pros cans. Estas cousiñas, por exemplo, que vemos que deixan libres un poquinho as articulacións, se realmente ten frío, non estaría mal. Vale. Tema de arneses. Sí, mentre sean funcionais, perfecto. E despois teño aquí os patuquiños. O que me faltaba por ver, patucos. Dame pena que mollas patiñas. Con isto van a estar incomodísimos, pódense chegar a facer dano en algunha uña. Nin se vos ocorra poñer patucos, os cans non os necesitan. Da igual que chova ou faga frío. Xuro que non lles vou poñer máis, só pa foto. Ah, é a miña nai. É a tua nai? Sí. Boas. Anda, buenas tardes. ¿Qué tal? Que llego de trabajar, tengo un calor. Hombre. ¿Puedo descansar un poquito? Descanse un poquinho, sin problema ningún. Despois de ver as reaccións de Kiko, medo me dá sair fora. E o que me ibades comentando é que según ides dando paseo, Kiko de vez en cando vai ladrando por aí, non? Sí. Mira, perros grandes ya se volve loco. Eu penso que é porque crécese, síntese un can grande. Sería o contrario, síntese un can pequeno e tense que demostrar. Que é grande. Polo tanto, a reacción vai ser moito máis escandalosa. Kiko é un can inseguro e con moitos medos. Pero veña, vamos a seguir o paseiño. Bien. Vale, seguimos. Esperad un momentiño, porque a ver se consigo que nos boten unha man. Pasear a Kiko é cada día un reto, cada día unha aventura, a ver con que nos vamos a topar hoxe, Hola. a quen lle vai ladrar, a cantos cans. E así podemos traballar con Kiko. Sí, sin problema. Vale, dádame aquí un momentiño. Sí. Veña, graciñas. Nada. O primeiro que vamos a facer con ele é cambiarlle a correa, vale? Vale. Vamos a darlle un poquinho máis de espacio. Vos quedades por aí, nin vos movades, vale? E nos vamos a facer o mesmo paseo cara lá, pero vamos a intentar que Kiko non vaya directamente como foi desa maneira. Vamos a darlle a opción de ir ao can ou buscar salida, sí? Vale. Vamos andando. A ver como reacciona Kiko. Fíxate, eu vou intentar que non vaya cara ao can, siga andando, siga andando, siga andando. Mira, non lle deixo avanzar cara ao can, siga andando, siga andando. Moi bien ese. Chamoume bastante a atención, porque eu sempre o deixaba quieto por se o quería cheirar ou se o quería saludar. E non, cando xa lle ladra un can, o que teño que facer é marchar con el. Ese pequeno bloqueiño e nós seguiremos avanzando, sí? Seguimos avanzando. Aí o temos, moi bien, pequecho. Sorprendeume bastante. Vendo que está facendo moi ben a conducta, vamos a reforzar. Como? Con comida. A solución para Kiko é darlle espacio e premiar as boas conductas. Se el decide pasar completamente dos cans, nós o que faremos será premiar. Moi bien. Toma, pequecho. Ai, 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 que rico. Importante, premiar a conducta de non ladrar, sí? E darlle sempre unha escapatoria para que teña esa opción. Jorge púxonos moitos deberes e vámonos seguir a rajatabla. Marcho daqui con esperanzas de que Kiko, cando volva, cambie moito. Graciñas. Creo que ahora nos toca a nós descansar un pouquiño. Vámonos. Venga. Hola. Xa estou de volta en Pontevedra. Espero que Kiko e Marta fixeran todos os exercicios. Mais ou menos. Vale. Máis ou menos que Mais quere ou decir menos que está aí. Que está aí que non quere. Fíxome caso algunhas das veces, outras veces, bueno, non quería colaborar, pero eu penso que pouquiño a pouco. Vamos a deixar unha camariña, marchamos e vemos como se comporta. Ah, sí.
xa ten o snack, marchamos. Vale. Unha das cousas que está facendo Marta moi ben é non facer dramas á hora da despedida. Chao, Kiko. Hola, Kiko. Hola, vamos a coller a cámara. Sí. A ver, algo de melloría hai, pero temos que seguir traballando bastante. Vale. Sí que hai un puntiño no que el, cando ti marchas, non queda coa tensión coa que quedaba antes, vale? Pero sí que despois aparece. Por exemplo, nun minuto choraba unha vez, e antes non, antes pois choraba o minuto inteiro. E unha das cousas que me preocupa é que non lle está facendo caso ao snack. Entonces, vamos a cambiar un par de cousiñas. Sería, seguimos traballando salidas curtas e intentamos buscar un snack máis palatable. Creo que o que lle falta a Kiko é un snack co que se poda entreter de verdade. Vale, algo que lle sea máis fácil de comer. ¿Sí? Vale. A ver se con eso conseguimos a eliminar completamente esa reacción. Vale, porque baixar está baixando, pero sí que necesitamos que Que corte. desaparezca completamente. Vale. O tema de que Kiko se quede só na casa non está solucionado, pero os cimentos están postos. Un estuli. Poñemos correiña Sí. e imos. Pois imos ver agora, pasando por aquí ao lado da terraza, na que hai bastante xente, a ver se el reacciona ou non. Vale, a verdade é que, vamos, unha melloría espectacular. Sí, a verdade que ¿Sí? sí. Moi, pero que moi ben, Kiko. Moi bien. Buenísimo. Como vas gestionando a correa cando te atopas con algún can? Si miro que el se quere chegar ao can, pois chega un poquinho para min, pero nunca tensando. Se estou nun sitio máis grande, pois ás veces solto ya de todo. Estamos cunha correiña de 5 metros, podríamos pasarnos perfectamente a unha de 10 se necesitamos máis espacio, vale? Moi ben. Sí? Aí se escoita un can ladrar, a ver como reacciona aquí. Sí? Bueno, acaba de ladrar un can e aquí o colega tira pa diante. A verdade é que Kiko o fixo moi ben. Mirouno, pero non ladrou. Dimoslle un poquinho de cancha, que fixo el? Pasou. Ves para que os quero? Acórdate que tamén poderíamos facer o de premiar. Vale? Sí, eso tamén o Se fago. fai a conducta que nos gusta e o fixo moi ben, podemos darlle un premio. Veña, pois temos eses cans aí diante. Aquí temos dúas opcións. Cruzarse e ir cara a eles, e ao mellor provocamos unha reacción demasiado alta, ou teríamos a opción de darlle un pouco de salida. Se lle queremos dar un pouquiño de saída, o que podemos facer é aproveitar o paso de peatóns que temos aquí, ¿sí? Para darlle un pouquiño de salida. Aproveita e dalle salida. Vente para este lado. Sí, cruza. ¿Sí? Aí está. Vale? Estou moi, pero que moi contento cos traballos de Marta nos paseos. A verdade é que un traballo espectacular. Ahora, se queres, volvemos para o piso e vemos o seguinte exercicio, vale? A ver como está traballado. Vamos. Estamos aquí na habitación que era onde Kiko e Triana non tiñan unha boa relación, non? Ai, o tema Triana. Pois nada, como ti me dixeches, eu estaba na cama, Kiko estaba comigo, e cada vez que Triana se achegaba aquí onda nós, eu levantábame e iba. As primeiras veces, a verdade é que non... Pero de tanto insistir, chegou un momento que el cansou e xa non lle ladraba nin nada. O sea, ao principio si tiña esas reaccións, pero según iba repetindo, deixouno de facer, non? Parece que Marta se tomou en serio os deberes que lle pusen. O que sí que vamos a intentar é que Kiko teña o seu propio espacio, vale? Para que Triana o identifique. Cal vai ser o espacio de Kiko? Vai a ser unha cama. É unha nena pequena, entón non entende o que é non molestar a Kiko, invadir o seu espacio, entón, claro, ela vai non seguir a facer. O que sí que quero é que Kiko teña un espacio definido. El o teña claro, que o ten clariño porque máis ou menos é a súa cama. E tamén necesitamos que Triana teña claro cal é o espacio de Kiko, sí? E explicarlle a Triana, cando Kiko este na súa cama, non se lle pode tocar, vale? Nin tocar, nin falar, nin pedirlle nada, vale? Cando Kiko saia da cama, sí poderíamos interaccionar,
vale? Perfecto. Neste caso é moi importante que Triana e Kiko sepan cales son os seus espacios. De quen está a camiña? Entonces, cando este na cama, non lle podemos tocar, vale? Hai que deixar a tatá aí tranquiliña. Sí? Sí, a Claro, tatá. aí, e ti, E cando ti está aquí. aí, non podes tocar, vale? El tamén entenderá pouco a pouco que a nena, pois cando se achegue a min, que verá que a cousa é conmigo e que non é con el. Entonces, que podas interactuar con calqueira dos dous sen que Kiko se sinta invadido, vale? Mentres Kiko non se sente invadido, non vai haber ninguna clase de reacción, vale? E a Triana quedalle un poquinho máis claro que eso de que cando Kiko este aí non se pode molestar. A pauta xa está posta. Estou convencido de que vai funcionar. Despois de todas esas pautas que marquei, como ves o día? Ben, Ben? sí. Valas traballar? Esa risita, eso de valas traballar. Sí, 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 sí. Sí, Vale. sí, vamos a poñer Sí, ¿no? en proceso, sí. A experiencia con Jorge foi bastante positiva. Gustoume coñecelo, gustoume estar eses ratiños con el, preguntarlle, que me dera consellos. A verdade é que marcho de Pontevedra moi contento. Marta entendeu moi ben as pautas. Aí está. E Kiko está disposto a seguir traballando. Quiquiño, estou moi orgullosa de ti. Avanzaches moito e cada día vas ir a mellor.